No que se refire a política social, en primer lugar, aprobamos o bono de alugueiro social. Temos o objetivo de que Galicia seixan unha das comunidades autónomas co, coas familias con teito, con fogar, e, polo tanto, vamos a proseguir. Levamos 10 medidas aprobadas no ámbito de evitar que as familias queden sin fogar. Oxe, toca o turno o bono de alugueiro social que aprobamos. 150 euros o mes durante 12 meses para subvencionar as rendas de alugueiro das familias con escaseza de recursos. O prazo máximo destas axudas serán de dous anos e tamén pode haber axudas adicionais de 450 euros, ademais 250 cada mes, para intentar minorar os custes nos que pode estar de facturas pendentes ou de pagos pendentes os custes no que pode estar estas familias. Vamos a intentar que todas as familias que soliciten este bono o podan percibir, dado que aprobamos este acordo con criterio de crédito ampliable.